Dende finais do pasado ano, a Oficina de Turismo de Vilagarcía sumouse á rede Inforrías Baixas xestionada pola Diputación de Pontevedra. A unión permite aumentar a promoción e dar máis visibilidade a este punto de información. Unha oficina que, segundo a Deputación, é unha das máis visitadas da provincia durante este ano. E que no que levamos de ano, dende xaneiro, esta oficina foi das oficinas que máis xente recibiu de toda a provincia. Falamos de casi 12.000 visitantes no que levamos de ano, unha cifra moi reseñable e da que estamos pois encantadas. Grazas á incorporación á rede, Vilagarcía recibiu as axudas da Deputación, unha subvención importante especialmente nun ano no que, segundo o Concello, a Xunta deixou sen previo aviso de subvencionar estes puntos. Dende a Deputación de Pontevedra poñemos en marcha para a subvención do persoal das oficinas que están adheridas á rede. Neste caso, Vilagarcía conta con unha subvención de casi 10.500 euros para asumir o coste de persoal da oficina. O primeiro reto que ten por diante a Deputación con esta oficina é conseguir a Q de calidade turística. Eles teñen nesta oficina o SICTED, o selo de calidad turístico SICTED, e vamos a empezar agora tamén a traballar para que poidan conseguir a Q de calidade turística, porque esta oficina pois o merece, é unha das oficinas agora mesmo máis potentes que temos dentro da rede. Dende Vilagarcía sinalan que para eles unirse a esta rede é moi importante. Nas vindeiras datas, a oficina mudará a súa imaxe incorporando a estética da Deputación. Ademais, dende a Administración Autonómica agardan incluir a Vilagarcía na segunda fase do proxecto Tourist Inside. Bueno, pois máis do que supuso ata agora é o que vai a supoñer daqui un futuro, en canto, como decía a deputada, en canto empece a darse a imaxe corporativa que se vai a instalar na oficina, cos logos de Rías Baixas, en canto entremos en Tourist Inside con toda a digitalización, bueno, pois esta oficina vai estar a vanguarda tecnolóxica e a vanguarda tamén de imaxe da marca máis importante turística, podo decir, das máis importantes de España, como o Turismo Rías Baixas. O proxecto Tourist Inside consiste na digitalización completa das oficinas turísticas. A primeira fase porase en marcha en setembro. Vilagarcía, ao aderirse á rede recentemente, deberá agardar a segunda quenda.